Miguel, deixaches o pabellón alto, muchas cuestións, que o debate pode ser interesante, interesante haremos despois de todo. Bueno, nada, gracias por eso, por invitarme a una de estas. Cando me chamaches, pensaba, reflexionaba sobre o tema este de Ferrol, os aspectos patrimoniais da cidade, non? E, efectivamente, coincidía de que, desde o punto de vista do feito patrimonial, Ferrol é a única cidade de Galicia que conta con dous conxuntos históricos. Non existe, digamos, unha cidade, a parte Conxo de Santiago, un tema de contorno do propio convento, non? Non existe, digamos, outra cidade en Galicia que, digamos, de alguna maneira, pois, digamos, teña esta valor, digamos, esta posibilidade de contar con dous conxuntos históricos. Por outro, declaracións que non son máis un reconhecemento per se, digamos, que teñen un valor máis alá, digamos, deste feito. E tamén resulta, digamos, suficientemente curioso que, pese, digamos, este enorme valor, Ferrol siga sendo unha das cidades máis desconhecidas de Galicia. Xa non somente dentro do seu punto de vista patrimonial, sino dentro do punto de vista da súa realidade como cidade, non? Unha das cidades, quizáis, que dentro do punto de vista urbanístico é máis interesante, ten máis cousas que decir, máis cousas que contar en Galicia, unha cidade feita por partes, a cidade pública, unha cidade, digamos, que ten toda unha serie de leccións desde o punto de vista urbanístico, e que vamos existir, digamos, pese a este reconhecemento, digamos, a esta importancia que o fruto patrimonial ten na cidade, sigue sempre, digamos, un gran desconhecido desde o punto de vista do resto da comunidade autónoma. En aquele caso, digamos, este tema, digamos, do feito de ter dous elementos patrimoniais, podemos falar de máis cousas que teñen un interés similar ao que ten este reconhecemento, digamos, que sí que nos dá a idea de que o problema patrimonial é un problema de cidade. Non é un problema exclusivamente de cada un dos barrios que foi declarado, sino que o tema patrimonial é unha cuestión de cidade e, por lo tanto, está presente dentro das primeiras planificacións urbanísticas post-democráticas, post-constitucionais, agora que se celebran os 40 anos da Constitución. No sentido de que xa dentro dos primeiros plans xerais, tiven a sorte de empezar a traballar, prácticamente debeu ser a miña primeira intervención pertencente ao equipo co primeiro plan xeral de Ferrol, que rematadas son anos 79, iniciados as eleccións democráticas, a primeira corporación democrática, pois, digamos, el planteamento de unha defensa dos aspectos patrimoniais era unha cuestión central. É tan central era que, digamos, este aspecto que comenta Miguel na escala de Ferrol Vello, se viviu naqueles anos no barrio da Madalena. Cando o plan xeral planteaba que unha cuestión que daquela non tiña máis alá de 250 anos, porque non tiña máis alá de 250, 260 anos, como aquelo iba a ter, digamos, algún tipo de elemento de interese para ter un reconhecemento patrimonial desde ese punto de vista. O mismo, digamos, a incomprensión por parte de moitas das administracións. Eu recordo que os aspectos de protección que planteaba o primeiro plan xeral foron recorridos pola propia administración autonómica ante os tribunais, porque daquela que aprobado definitivamente os planeamentos eran as corporacións municipais. Este debate da incomprensión, non había un monumento, non había unha catedral, non había un convento, non había unha iglesia, había un caserío cívico, un elemento, unha agrupación cívica, nun asentamento que, de alguna maneira, non facía máis que expresar con toda a rotundidade a propia definición que ten un conxunto histórico. Agrupación, un asentamento, caracterizado por a vida en común, pola maneira de construir, era justamente aquel un conxunto histórico. Entón, digamos, estes aspectos, que son aspectos que, primeiro, digamos, naqueles momentos enfocábanse directamente no barrio da Madalena como a peza máis singular da cidade, e que, de alguna maneira, tamén
partíamos da base de que a Madalena, ata non há moito tempo, era a cidade todo de Ferrol, hacia os anos 50, non había máis cidade que a Madalena, como prácticamente en todos os conxuntos históricos de Galicia, as cidades eran os conxuntos históricos que existían. Lugo era o recinto de murallas e pouco máis, Santiago era a almendra, ni siquiera existía o Sánchez. Tanto, digamos, que aqueles espacios que hasta ese momento habían conseguido manter unha vixencia e unha complexidade desde o punto de vista dos usos das súas actividades, pues tiña, digamos, aparte unha condición que era unha condición patrimonial, era un proxecto ilustrado, un proxecto que reunía unhas características que eran únicas non somente en Galicia, senón, digamos, en o conxunto do Estado. Seguramente comparables que as aldeas ou que os poblados de colonización da zona de Serra Morena, de la Carolina, e todos estes espacios que hai ali. Por lo tanto, o proceso non é un proceso. Xa, cando falamos dos anos 80 tanto, xa esta incomprensión, pero incluso naquela, por ámbitos profesionais tamén, incomprensión por parte, digamos, do esforzo por producir un recoñecemento de determinados ámbitos da cidade, por eso tamén acaba, digamos, con esta retracción. Por lo tanto, é necesario que, dando xa un pouco nos aspectos que un pouco me demandaxe, que explicara que de alguna maneira o papel que a planificación nacional e a planificación especial ten, digamos, desde o punto de vista da recuperación dos conxuntos históricos, bueno, era necesario que dentro da planificación esta reflexión fose unha reflexión de cidade. Porque cando Miguel comenta, e por que vou a comentar, a reiterar a cita, cando Miguel comenta de que Ferrol Vello perdeu, digamos, 2 veces a súa centralidade, a perdeu por problemas de cidade, non por problemas internos do barrio. Cambio nos sistemas de mobilidade, a emerxencia dun barrio, a historia desta cidade, a historia de Ferrol Vello, e a decadencia de Ferrol Vello é a propia emerxencia da Madalena. Empezou cando emerxeu a Madalena. A Madalena foi quen de demoler 2 ou 3 tiras, incluso onde estaba a iglesia parroquial, foi quen de demoler parte do propio barrio para a emerxencia dunha nova cidade. Por lo tanto, é importante, digamos, que levemos sempre que os temas non son os temas de reflexión local, do punto de vista da planificación, sino que sempre, digamos, son elementos que teñen que ter en conta o que está pasando no resto da cidade. O tema de xogo de equilibrios, o xogo do rol que cada parte xoga na cidade, que vou insistir na cidade de Ferrol, esos roles teñen moita importancia, porque é unha cidade construída por partes, é unha cidade, digamos, que está armada como un puzzle con pezas autónomas, que a mesa van enchendo dunha maneira simultánea e que, por desgracia, tamén se van despoblando de maneira simultánea na medida que van pasando as generacións. E estas reflexións agregadas son importantes desde o punto de vista de producir, digamos, de alguna maneira esta reflexión para plantear con posterioridade aspectos que teñen que ver coa recuperación propia de cada unha das pezas que se está tratando. Un tema que é singular. O tema da accesibilidade é importante, como tamén o é agora a oportunidade dunha volta da nova accesibilidade para Ferrol Vello desde o punto de vista da recuperación. Porque se no momento perdimos a accesibilidade polas pías, agora volvemos a recuperarlo por acceso ao porto. Ou mismo, digamos, que o que non pode pasar desde o punto de vista, digamos, dun xogo de equilibrios, é que cando se aposta por o barrio da Madalena como un barrio evidentemente comercial, que de repente emerxen estructuras comerciais ao marxen ni siquiera do planeamento, porque surgen incluso nun polígono industrial en clara competencia que fai que, de alguna maneira, se deslocalicen ou, digamos, alteren esos equilibrios que plantea a cidade. En este sentido, creo que te comentaba con Iñaki, cando estábamos falando de outro día da salida da comisión, que, digamos, en principio, a Madalena, por exemplo, centrando ya en un dos casos, a Madalena, en primeiro lugar, foi, o comercio foi que, de alguna maneira, establecía a reivindicación do barrio. O barrio era, basicamente, un barrio comercial, era un grande centro comercial comarcal, hai planos no plan especial e na documentación que reflite de alguna maneira a potencia que tiña este barrio, e como, digamos, de alguna maneira agora, a
agora vai tendendo a que seña a política de vivenda que vai tomando o relevo, digamos, a un centro comercial que está, digamos, en gran declive desde o punto de vista destas historias. E isto é a recuperación da vivenda, lógicamente, como imagino que depois comentará Iñaki, todo o que ten que ver cas políticas de rehabilitación, pois ten moito que ver. No caso de Ferrol Vello, esta lectura que se debe producir nada, desde o punto de vista desta reflexión, ten que partir da base de la existencia de novas oportunidades que existen para o barrio. Unha delas, quizás unha das máis importantes, é aqueles aspectos que teñen que ver con esta volta á accesibilidade. Esta volta, digamos, de lograr recentralo nun ámbito que a apertura da Ponte das Pías, o que é deixado completamente excéntrico. E este é un tema que tamén é importante, para poder olvidar que Ferrol Vello a día de hoxe é a única fiestra que ten este cidade aberta ao mar. Non hai outra fiestra que non seña Ferrol Vello desde o punto de vista da súa apertura ao mar. Como decía antes, digamos, as reflexións son reflexións agregadas, son reflexións, digamos, que deben de producirse en esta escala de cidade, pero, digamos, cando estamos falando da Magdalena e cando estamos falando de Ferrol Vello, bueno, temos que retomar iso que comentaba antes. O feito de que a decadencia dun barrio é parello, digamos, que a emerxencia do outro barrio. É unha lección moi interesante que explica sempre Alfredo Vigo, como unha das pezas fundamentais que para a execución da Magdalena foi, digamos, a localización do edificio de capitanía. O edificio de capitanía era unha avanzada Magdalena, non era un edificio exento. E esa elección dese espacio, ese sitio, se alguén mide a avanzada de capitanía, ve que claramente ten a mesma dimensión que o resto das manzadas da Magdalena, esta dimensión claramente vai establecernos unha posición, digamos, que é, en que momento, digamos, o edificio de capitanía xoga de charneira. Daí que cando se plantea o tema da declaración de Vic, e neste sentido hai que agradecer o Consello da Cultura Galega, que no seu momento foi unha das institucións que apoiou o tema da propia declaración frente a outras que decían pouco menos de como se iba a declarar unha vivienda ben de interés cultural, e institucións que planteaban ese problema, que esa relación, por eso cando se declarou este tema do Vic, esta relación entre os dous barrios, nunca se entendeu en primeira instancia como, digamos, non había unha continuidade entre os dous Vics, non se entende un barrio son outro, sendo dous barrios completamente diferentes desde o punto de vista morfolóxico, desde o punto de vista tipolóxico, desde o punto de vista do espacio público, son espacios que non teñen nada que ver, pero que de alguna maneira non se entendía como esta peza central do Camino de Carrera, hasta a fonte, de todo este espacio de antesala do Parque da Reina Sofía, ese barco da Rúa San Francisco, que a final de contas é casi como dixemos o hilo umbilical do que hai que tirar de alguna maneira para que Ferrol Vello non se marche todavía máis longe, pois, digamos, que de alguna maneira, digamos, esta reflexión se producía desde ese trabalho. Pero esta reflexión sobre unha declaración Vic non se producía desde o conhecemento do que representaban as dúas pezas na historia da cidade e na conformación de equilibrios e de usos da propia cidade. Esa é a importante. Cando falamos de un plan especial como un elemento que, digamos, ten esta vontade de producir unha ordenación, podemos dicir, esta casi capacidade de, cando menos, establecer as reglas dunha recuperación ou dunhas políticas de rehabilitación. Despois, sempre falta que alguén toque o piano, as teclas están aí, pero o piano hai que tocalo, pero sempre, digamos, hai que remontarse ao papel que estas figuras tiveron desde o punto de vista da legislación de patrimonio ao longo do tempo. O que foi a primeira que estableceu que o plan especial era o instrumento idóneo para producir, digamos, a intervención dos conxuntos históricos foi a lei do 85, a lei da legislación estatal, depois foi retomado pola legislación autonómica do 95 e, por suposto, reafirmado pola última legislación de patrimonio cultural de Galicia. O plan especial é, digamos, é adoptado como un instrumento capaz de plantear os problemas da rehabilitación e da recuperación dos conxuntos históricos basicamente porque é un plan.
Porque é un plan urbanístico. O plan urbanístico ten unha condición de instrumento integrador e, por lo tanto, é capaz de integrar en un só elemento de documental ou, digamos, de un só elemento dunha solución moitas esquías de unha realidade que permiten articular políticas diversas. Posiblemente estas cuestións foron, digamos, implementadas co paso do tempo. É dicir, a nova legislación de reglamentación da regeneración urbana estatal plantea, digamos, a regeneración integral, que non somente afecta ou ten que ver ca recuperación dos servicios, non ten que ver tamén ca recuperación social de cada unha das pezas. Por tanto, digamos, o plan especial ten, digamos, esta componente dun elemento que integra. E dentro da legislación urbanística, o plan especial sempre foi o que é un desastre, que se viu para todo. Cando alguén non sabía que coño facer con algo, decía, bueno, facemos un plan especial, porque sempre se sabía que era un instrumento que tiña, era moi versátil, era un instrumento que era moi maleable e que, por lo tanto, digamos, podía ser empregado, por exemplo, para proteger, digamos, os asuntos históricos ou tamén para destruirlos a través de planes especiales de reforma interior que produciran aperturas viarias ou para proteger, digamos, o espacio na que era un espacio, era un elemento que tenía unha versatilidade e esta versatilidade unida con este carácter integrador facía deles un instrumento, digamos, idóneo para abordar unhas políticas de recuperación que naquele momento somente eran aquelas políticas que se producían desde Belxartes, de intervir nos monumentos, de intervir puntualmente en espacios públicos, pero de xeito puntual, pero non con unha visión máis agregada que é a que, de alguma maneira, propicia esta planificación. Por lo tanto, digamos, un plan especial ten esta posibilidade de producir, digamos, ou de incorporar unha estrategia de conxunto, pero tamén, digamos, ten, digamos, a posibilidade de producir unha ordenación pormenorizada. É capaz de describir cal é, digamos, as relacións que esa peza ten co resto da cidade e como pode xogar con ela, como, digamos, chegar a producir a pormenorización do que se pode hacer en unha parcela en concreto. Un pouco nun aspecto que é moi importante desde o punto de vista do que é o tema do planeamento especial, que é que unha vez aprobado, os concellos recuperan, digamos, o que é as súas competencias plenas desde o punto de vista da concesión de licencias. Esas competencias volven a recaer na administración municipal, que por outra parte hai que supoñer que é sendo a máis próxima e a administración que de alguna maneira é capaz de estar máis atenta ou máis pendiente dos aspectos que e a problemática que poda ter o barrio. Por lo tanto, digamos, é este elemento, digamos, de poder producir esta lectura, esta tese de conxunto e, digamos, de establecer unha regulación pormenorizada. Non é que de establecer cuestións que teñen que ver ca regulación dos usos, priorizar usos, non no noso caso tanto, pero en sitios onde, digamos, a limitación aos procesos de terciarización foron importantes, os aspectos que neste momento están surdindo novedosos, e que de alguna maneira, hai que de alguna maneira enfrentarse a eles en determinados ámbitos, como son o tema da turistificación dos consultos históricos, onde casi parece que aqueles aspectos da gentrificación xa que se han pasado unha historia con esta nova ola que se nos ven encima, que é o tema da turistificación, e o uso, digamos, espontáneo dun consulto histórico e unha apropiación non polo colectivo que vive ali, sino por unha xente que é completamente exterior e que somente o vai a utilizar ou vai a percibir durante 2 días, son fenómenos que de alguna maneira sí que poden ser abordados a través dunhas políticas que estén implementadas dentro da planificación, non, digamos, de políticas que sean puntuales. Permite tamén, digamos, definir uns objetivos claros en relación a cal deben ser os procesos de recuperación. Ten, digamos, tamén simultaneamente unha dimensión programadora, que é un aspecto importante do qual moitas veces nos esquecemos, nos esquecemos porque basicamente as sucesivas legislacións urbanísticas han ido mermando a capacidade de programación e de estrategia, de programa de actuación, de inversión, que teñen unha planificación urbanística, pero que todavía sigue, digamos, presente e que pode ser implementada a través de programas de rehabilitación, programas de recuperación do espacio público, cando menos, digamos, establecer
un escenario que sería un escenario completo, un escenario, digamos, que marque un horizonte de intervención, y non solamente marque un horizonte de intervención, sino que de alguna maneira establezca unos ritmos e establezca unos costos. Canto costa producir isto, canto tempo tendríamos para producir, digamos, esta intervención, ¿no? É capaz, digamos, tamén de articular a través de programas de rehabilitación políticas de rehabilitación, ¿no? O caso de Ferrol é un caso que se iniciou con anterioridade ao plan especial. Eu creo que casi foi en paralelo a propia redacción do plan especial co arranque da oficina de rehabilitación no ano 2002, no ano 2001, pero sei como se iniciou a redacción do plan especial, ¿no? Está sendo que, por exemplo, en Ferrol, ao final se ha convertido nunha política estable de vivenda. Política estable, digamos, como poucos exemplos hai en Galicia desde o punto de vista da intensidade e de cales son os resultados que se han acabado, ¿no?, en estos anos, ¿no? E para iso, digamos, está tamén a mostra que está arriba. Bueno, introduce, digamos, por lo tanto, un nivel de conocimiento de moitas materias, de moitos elementos, e, por lo tanto, digamos, tamén ten un enorme nivel de determinacións que pode abarcar, digamos, moitos aspectos. Aquí, xa que mencionaste antes, digamos, o anteproxecto de lei, digamos, de rehabilitación, a regeneración urbana, eu sempre aproveito estes foros para dar a minha opinión, e eu creo que a xente vou ter un vistazo a ese anteproxecto, porque creo que, digamos, directamente vai en contra, vai a liña de flotación de moitos dos aspectos que probablemente nos estén citando aquí, en aspectos determinados que se refiren aos conxuntos históricos, aos temas, digamos, de mantenimento da morfología destes tipos característicos, incluso mesmo os aspectos de permanencia de determinados usos nos conxuntos. Por tanto, ese é o aspecto importante que ten a planificación, este carácter integrador, ese carácter, digamos, de ter un contido amplio, esta capacidade que ten de establecer determinacións xerais, pero tamén simultaneamente determinacións de pormenor e de detalle, bueno, esa capacidade que ten, como decía antes, de poñer unha serie de teclas para que veña un pianista e de repente seña capaz de tocalas ou de instrumentalas. Do punto de vista porque non vou a falar do plan especial da Madalena, máis que por encima, porque non creo que ese fora, digamos, o obxecto da miña presencia aquí, non? Pero, desde o punto de vista, vamos, despois, para que un pouco destas reflexións xerais que se poden facer en dos conxuntos, non? E que, de alguna maneira, están na mesma cidade, non? Porque plantexan, digamos, problemáticas completamente diferentes, lógicamente, o método de abordaxe dun plan especial como o da Madalena ou o método de abordaxe dun plan especial como o de Ferrol son métodos de abordaxe completamente diferentes. Non ten que ver a realidade que existía na Madalena no ano 2000, cando, de alguna maneira, nos ganamos un curso para a redacción do plan especial, que é a que se produce no ano 2012, 2013, 2012, máis ou menos cando nos encargan tamén a redacción do plan especial de Ferrol Bello. Son dos situacións completamente diferentes. Por unha parte, digamos, desde o punto de vista morfolóxico, a Madalena é, sobre todo, a seriación. Os de rehabilitación están encantados, porque, digamos, poden ir a solucións recurrentes e que non teñen que andarse inventando métodos de rehabilitación para cada edificio. As vigas poden ser hasta encargadas a estándar a un sitio que extraen, es colocan, non ten maior problema. Hai sempre, digamos, uns patróns que son recurrentes, hai uns muros de carga que apoian, digamos, unhas estruturas horizontais que transmiten as cargas a terra de unha maneira determinada, e esa é a clave que se debe de manter sempre para que, digamos, garantir que non se caiga, pero non se caiga el, sino que non se caigan os do lado, que tamén é un aspecto bastante importante, onde, digamos, este aspecto que ten que ver ca seriación fai que o plan especial da Madalena seña singular desde o punto de vista de articular unha política de catalogación. É civil, é un conxunto moi civil, no sentido que, como decía tamén, volvendo outra vez aquí a recordar a Alfredo Vigo, que decía, digamos, que se construye solidariamente. A Magdalena se vai construindo solidariamente, apoiándose uns nos valados, uns a outros, hasta que, digamos, somos capaces de pechar un cuartelo. Portanto, non hai aspectos que teñan que ver, que competir co aspecto civil, como poden ser os monumentos, as catedrales, as iglesias, estas cousas que de alguna maneira distorsionan
aquilo que ten que ver, digamos, un valor destas características, ten un desenvolvemento diacrónico, no sentido de que en ese mesmo catastro é capaz de acoller todos os estilos que se produciron dende a súa fundación, polo medios do alfabeto, incluso hasta a actualidade, si, digamos, demolésemos en este momento o edificio da Madalena e nos adaptásemos ao catastro actual, seríamos capaces de producir unha arquitectura contemporánea en este sistema parcelario que temos. Por tanto, digamos, é un elemento que é suficientemente versátil como para acoller todos os estilos e todas as cosméticas, todas as circunstancias de escenario, de espacio que a cidade, digamos, poda aportar. E sobre todo, digamos, é un espacio urbano que xurde dende, digamos, o espacio público. O espacio público é o que é realmente importante no barrio da Madalena, xunto co catastro. Este feito de ser unha cidade planificada cada esnovo, unha dimensión determinada das vías, entre vías determinado, uns espacios centrais que teñen unhas características perfectamente singulares, fan, digamos, que o tema do espacio público se convirta nun elemento de maior relevancia. De aí que, se de alguna maneira, digamos, habería que facer un balance ao tema do desenvolvemento dos últimos anos sobre a área da Madalena, quizás é un tema máis descuidado, do punto de vista, digamos, de apreciación de alguén que agora se achega casi desde fora, e, pois, digamos, o tema dos espacio público. O tema de non haber producido unha intervención sistemática sobre o espacio público, unha intervención, digamos, que valorice esa condición que ten de soporte do espacio parcelario, e, bueno, incluso, digamos, este propio debate que nestes momentos está na cidade, que sigo pola prensa, que é o tema que ten que ver coa peatonalización, cos aspectos máis, digamos, regulamentadores de, digamos, do que é o espacio público. Os aspectos que están aí, que son debates que chegan agora a Madalena, pero que chegaron a Santiago hai moito tempo, que chegaron a Lugo hai un montón de tempo, que chegaron tamén a Pontevedra, que chegaron a moitos sitios, e que de alguna maneira, pues sempre é moi difícil entenderlos se están pegados do contexto, se toman exclusivamente como elementos aillados, pero que en un contexto máis amplio probablemente se entenderan, ou cando menos permitiría establecer unha discusión que fora máis rica, que unha discusión máis sectorial sobre se deben de pasar coches ou non deben pasar coches, o que representa esta circunstancia. Quanto, digamos, para mí o que é o barrio da Madalena, o civil, o espacio público, o diacrónico, as posibilidades de ir generando, digamos, escenarios públicos completamente diferentes. No caso de Ferrolvello, o planteamento é completamente diferente. Pese a que non se entende un barrio como outro, son dúas realidades completamente diferentes. E falaba, digamos, Miguel antes, falaba de, facía unha pregunta final, que é un final para despois que analicemos o debate, se era a historia dun fracaso, pero a historia, os fracasos en Ferrolvello xa son incluso anteriores a 2005, que é un pouco cando se inicia. O mesmo feito da Madalena xa, digamos, representa o primeiro deles, pero máis recientemente, eu recordo que no ano 2000 ou 2011, non sei, máis ou menos, se había feito, digamos, unha proposta de plan urban, de incorporar, digamos, o barrio de Ferrolvello ao plan urban, se había feito un reconhecemento do estado do caserío naquele momento, un reconhecemento bastante sistemático das condicións que había para implementar políticas de rehabilitación, plan urban marchou a Pontevedra, non estou aquí, se aquilo hubiera pasado, probablemente a situación de Ferrolvello non hubiera sido a situación de agora, no ano 2000, a situación do patrimonio construído era unha situación bastante mellor do que existe na actualidade. Ainda estabas nunha posición de poder, digamos, intervir e de recuperar o que existía. Fracasos tamén máis recentes, por exemplo, digamos, toda a intervención do Instituto Galego de Vivenda Solo en relación ao barrio de Argüelles, unhas vivendas de nova construción que son dificilmente utilizables, que incluso plantean problemas de habitabilidade, hai toda unha serie de cuestións e de elementos que fan que, digamos, o encomiable
labor de visibilización de Ferrolvello, pois non creo que seja un fracaso. Ferrolvello está moito máis visible agora que hai 15 anos. Pese a que está peor, está moito máis visible, por tanto, non creo que seja un fracaso. Creo que, digamos, hai toda unha serie de antecedentes que, de alguna maneira, anuncian este fracaso. Bueno, xa tenemos tempo depois no debate de comentar algúns temas. En calquer caso, Ferrolvello sí que ten oportunidades, como decía antes. Ten oportunidades e ten problemas. Desde o punto de vista do barrio, eu creo que o principal problema que ten o barrio é un problema de confinamiento, un problema de estar confinado, de estar aislado do resto da cidade. Intervencións tan completamente desafortunadas como o novo mercado da Madalena, ou incluso o propio mantemento das estruturas do mercado provisional a día de hoxe, no ano 2018, ou, digamos, o fracaso da remodelación da Rúa Irmandiños, que fai que todo aquilo, en vez de ser unha fachada, se está convertindo nun patio traseiro, ten a sensación de ser un patio traseiro, unha rúa e un muro, un espacio que, digamos, está dificultando o gran elemento de relación que existiu tradicionalmente en Ferrol, que era a Alameda, a relación da Alameda, que era o que articulaba estas duas historias. Eu creo que realmente, digamos, este problema de confinamiento é un dos problemas principais que ten a cidade, o barrio de Ferrolvello, a ruptura deste confinamento. En ese sentido, cuestións como a Rúa San Francisco son elementos esenciais desde o punto de vista de acadar un anclaje no barrio. Bueno, hai cuestións urxentes que están planteadas no plano especial e que eu creo que son prioritarias xunto das políticas de rehabilitación, que é, por exemplo, todo o tema do tratamento do espacio público no entorno da Capitanía, no entorno da Fonte, no entorno dese espacio Sánchez da Iglera. É dicir, San Francisco debería de ser a día de hoxe a prolongación da Rúa Real da Madalena. É dicir, deberías de poder chegar peatonalmente desde, digamos, a Plaza de España hasta o mar, a través de a Rúa Real, diante de Capitanía, que a mesma anchura, chegar, digamos, a Rúa San Francisco e pasar pola Rúa San Francisco. É dicir, que estes aspectos, digamos, que son elementos, son, como decía antes, reflexións que se producen somente cando se faz unha reflexión a realidade da cidade e, por tanto, digamos, podes entender. O tema do confinamento é un tema que é importante e trascendental. Como decía antes, hai un tema que tamén é singular, que é o tema que ten que ver ca recuperación do barrio, pero unha recuperación que non somente ten que ser unha recuperación desde o punto de vista arquitectónico, principalmente é unha recuperación desde o punto de vista social. Probablemente esta disociación, ou digamos este divorcio que Miguel comentaba antes, desde o punto de vista deste relato tan increíble que nos fixo, probablemente nesta concepción desagregada de todas cuestións que, digamos, na legislación as pon xuntas, o tema da recuperación social xunto ca recuperación arquitectónica. Bueno, eu creo que hai neste momento sinerxías importantes na cidade como para apostar pola rehabilitación e pola recuperación tanto dun barrio como outro. Digamos, a principal sinerxía é, digamos, a magnífica da rehabilitación que ten este Concello desde o punto de vista da súa capacidade para xenerar proxectos e, por outra parte, digamos, a capacidade que ten cada un dos planeamentos e cada un das pezas en que se compone esta cidade, pois, digamos, tamén de ir acollendo programas, elementos que entran no xeito natural dentro da planificación urbanística. A urba, as LUSI, todas as políticas de LUSI, todas as políticas de implementación de actividades sociales e de melloría do espacio público que están, digamos, agora neste momento na liña dos presupostos da Comunidade Europea, son liñas que sempre encontran acomodo na planificación máis que nunha acción puntual. Eu creo que en cada caso, digamos, un pouco xa por pechar, deixar o tema dos temas, os aspectos dos temas para o debate, eu creo que, de todas maneiras, digamos, simplemente a política de rehabilitación que se levou nos últimos anos nesta cidade xustifica as planificacións que se levan a cabo. Se justifican, pois, digamos, tanto, digamos, desde o punto de vista, digamos, do que se representa de sostenibilidade social, no sentido de que o que supón cada intervención é o mantemento de poboación, da poboación que se existe no barrio, tanto do que supón desde o punto de vista económico, tanto en cuanto tamén está axudando, digamos, a
a ver que exista unha actividade económica vinculada á rehabilitación e tamén, digamos, unha certa modernización de unha actividade comercial complementaria e, digamos, por último, digamos, unha sustentabilidade básica, que é a sustentabilidade ambiental. Rehabilitar sempre foi máis rentable sustentablemente que volver a construir de novo. Bueno, podemos seguir despois cando estemos no debate. Muy bien, moitas gracias.